Bueno, atentos a isto, porque en Arbo desátase a polémica polo cartel das festas, Mirade para aquí, porque vais a celebrar a 65 Festa da Lamprea. E claro, este cartel, un cartel que se decidiu nun concurso, pois desatou a revolución nas redes sociais. A veciñanza di que o que se ve nese cartel non é unha lamprea, que semella máis ser unha anguía, e que por riba este gaiteiro que vemos aquí, pois que é máis asturiano que galego. Anguía e gaita asturiana. Anguía e gaita asturiana. Bueno, eu de anguías non teño nin de lampreas, non teño ni idea. A gaita, é verdade... Non che gustou a ti a gaita? Non, gústame, pero é verdade que non me leva a Arbo a Galicia, é verdade. Pero bueno, atención, xa sabedes que moitas veces nas redes sociais botan fume, pero non representan en absoluto o que pasa na rúa. E isto é así que nós quixemos falar convosco, cos veciños de Arbo, con todos, os que tedes redes sociais e os que non. E si, Rocío, topamos un pouco de todo. Hai quen nos di que lle parece o cartel bastante feo. Hai quen nos di que lles parece un cartel bastante maravilloso. Pero eu quedome con dúas persoas, con dous veciños, un deles declárase artista. E ollo, tamén unha perspectiva a ter en conta. Di que este é un traballo dun artista. Este cartel fixo un artista e hai que respetalo como tal, non hai máis. E hai outra veciña que di, a festa da lamprea é importante, pero unha lamprea sen un boviño non fai caldo. Así que eu faría un cartel co viño e pasaría de polémicas e anguías e de lamprea e acabouse. Mirade por aí, porque en Arbo hai opinións para todos. As redes sociais do Concello de Arbo levan uns días que botan lume. A razón, o seu novo cartel da Festa da Lamprea. A polémica está servida. Pois leva uns días con moita polémica o novo cartel da Festa da Lamprea. Non sei se o coñecía vostede. Coñecía, de momento non. Mirei non así malamente. E que vos parece? Justo ou non lle justo o cartel? No. Bueno, me parece tan mal. Por que? Que lle pasa ao cartel? Ten pinta de serpiente. Salta o viño, salta a lamprea. Hai quen di que parece máis unha anguía, unha cobra. Cobra, sí. E a corona do rei? Bueno. Alcalde, que pasa co novo cartel da Festa da Lamprea? Todos os anos hai algunha exexera, algunha polémica, porque non todo o mundo ten a mesma opinión ou a mesma valoración dos cartéis gañadores. Eu insisto en que o que máis nos satisface pois é a gran repercusión que ten, a gran participación. Entendo que pode haber discrepancia, pois hai opinións de todo tipo, pero bueno, o Concello vai a respetar sempre a decisión do xurado. Eu debuxo eso e parece un neno de 3 anos. Pinta de lamprea non ten? Non ten pinta de lamprea? Non. Bueno, podía estar mellor ou peor, eu que sei. Pa justos hai colores. Foi a un concurso e gañou. E ganou. Agora están ganando os da Zara. Non sei quen o fixo. O artista é un rapaz, bueno, un artista navarro que se chama Iñaki Fernández. Igual non coñece moi de preto os... Claro, non conoces outras exposicións que se fixeron da Festa da Lamprea. É de Navarra, sí, pero bueno, claro, pódese presentar quen queira. Queira, é verdad, iso é libre. Houbo quen pideu a retirada desde o Concello, non o nin o valorades, ou si? No, o Concello respeta a decisión do xurado e é un traballo que está feito e, bueno, pues, vamos a seguir en na línea. Non se deu nunca a circunstancia e, por tanto, tampouco vai ser agora. Ya jaita esa ten de... aquí non existe. Jaite ese tampouco non é moi daqui de Arbo. Non de Arbo nin de Galicia. Eu xa lín iso todo, que o gaiteiro que é asturiano. E a lamprea que é unha culebre, pero está ben. A usted gustalle? A mí gusta-me. É o gaiteiro que sea escocés ou así... Escocés o gaiteiro? A gaita, polo menos. Oye, usted a nacionalidade? Non, de galego non ten moito, non. Pero se usted, se a nombran de xurado, escollería este? No. O viño, en tal caso. O viño. Era o viño, meu ben, era o viño. Se o far dun xeito, mal. E se o far do outro xeito, peor. Pau porque remas e pau porque non remas.